son Samuel París, estamos en decembro de 2024, por si estás vendo, por un lado, por si estás vendo isto a mellor na cola dun festival de verán aí camiño do baño, destes baños portátiles que hai, asando de calor e dis que fa este tipo con este jersey, e tamén para que contextualices un pouco o que vou ler agora. Este é un texto que a día de hoxe ainda non están editados, pero que verán a luz próximamente, eso, en cuestión de un mes ou así, verán a luz. Entón, bueno, vou che facer un pequeno adianto de algúns testiños desa nova obra que veredes breves. O primer texto chamase Poetas Poetísimos, e di así: a xente da poesía adoita contentarse coas mesmas imbecilidades, como o apobosteamento este que destilan esas declamacións que sempre comezan así. Comezan así con repetición sintática, para despois dar unha pequena subida, para despois avanzar coas repeticións rápidas, para despois xogar as anáforas, para despois enredar coas anáforas, e pausa dramática para coller o chupe, e retoma o discurso un poquinho abaixo, para volver que o chupe anterior, en fin. Que é unha mágoa que renuncien a abrazar outro tipo de imbecilidades e as súas múltiplas opcións. A imbecilidade ofrece 1000 portas. Samu, que dis? Que portas? A imbecilidade é unha galería comercial. Me estás teindo. A galería comercial da poesía ten escaleiras mecánicas que levan o desalento. Samu, por favor. E ao mellor hai que abandonar a imbecilidade do sombreiro da ala ancha ao recitar en interior. E o fular de recital, que en jalejo escríbese fular, F-U-L-A-R. Como se fose un verbo da primeira conxugación reservado para poetas idiotas. E se eu fulo, ti fulas. El ou ela fula, e nos fulamos porque non sabemos outra cousa que fular. E cando nos chaman a asociación cultural, fulamos. E cando nos chaman do consello, fulamos. E cando nos chaman do evento poético sin ánimo de poesía, nos fulamos, vos fulades, e elas e eles fulan. Por que é que todo o mundo fula? Porque todo comeza con fulgor. Porque todo comeza con fulgor fulminante. Para demostrar que somos uns fuleros, para demostrar que somos uns fulanísimos, para demostrar que dominamos o fulxir. Pausa dramática para coller chupe. E retomamos o discurso un poquinho abaixo para volver a nosa invisibilidade coa nova subida. En fin, que ao final estamos na mesma, porque ao cabo unha e cada un dos poetas somos os millores imbéciles cos que nunca queres cadrar. Ese é un texto, este é outro dos textos para que vexades un pouco. A selección que fixen para hoxe, o libro que vou sacar agora ten distintos matices, pero hoxe é luns, fai frío, é todo moi mala hostia. Entonces a selección foi un pouco por aí, vale? Isto di así: borrei os teus versos e prenderon silvas, das silvas saltaron amoras as nubes, as nubes prenderon máis silvas, arrinquei as silvas e saíron lláparas, e das lláparas naceron moscas. Este texto chamase Arma tristemente ambiciosa, porque é unha frase que escoitei a un tipo dun programa de supervivencia que hai destes dos canales estes que sabes, fixo unha chafallada ali no medio dunha selva e recordoume esa idea de vulnerabilidade que temos, sabes, moitas persoas, polo menos, estamos sempre como defensiva, estamos sempre pensando que alguén nos quere joder, cando non é así ao final, tampouco é tanto así. E di así: no medio da xungla, debaixo do escritorio da oficina, sobre as polas do Carballo ardendo, a 40 millas da liña da costa, na exquisita demolición da ponte interestatal, entre os cairos da besta, canda a idea instinto no desastro nasente, ante a descorada guerrilla que desafía o furacán, onde deteña a mirada, hasme encontrar cun pau tristemente afiado apuntando na túa dirección. Este é outro texto que fala un pouco de mitoloxía. E di así: e non vou ser quen lle dixa a Dédalo que meta unha figueira no medio do laberinto, o laberinto a xeo aberto, unha insolación na cabeza do Minotauro, unha figueira que lle vai ben a luz a unha figueira. Dédalo, non che vou dicir que metas unha figueira no medio do laberinto, pero a ver, Ícaro, o transporte máis seguro é o avión. Este texto que vou ler agora chamase Historia da risa, porque donde vexes a xente ríndose hai unha persoa libre. A xente que está sorrindo está escravizada. Recorda disto, Isto si pode calar de todo o que vou facer agora, se pode calar eso, que quede, vale? Chamase Historia da risa. Sentas diante miña e do meu café só, e con aceno serio e impropio pregúntoche, como docente teu, que sucede para que non pases últimamente polas miñas aulas de Historia da risa. Ademais, xusto agora que estamos dando a risa contemporánea, como a que entra cando se repara en que hoxe en día falase de que emprejamos unha pequena porcentaxe do cerebro, pero non se fala da porcentaxe que usamos doutros órganos, porque que porcentaxe de lingua? Que porcentaxe de pulmóns? Dime, canto de pel? E eche unha risa, claro. E nin dicir que te saltaches todas as sesións sobre a risa na transición, que era risa que pretendías que semento e acordo, e foi camiño de rosas murchas e chumbo e pechos sen chave coñecida. A risa da granjerra, perdiches cada unha das leccións que ofrecín ao respecto, nas que resoaron na aula palabras como arquiduque ou austrohúngaro, e as que chegou o eco dos teléfonos de campaña co consabido: é o inimigo.
Alguén terá que deixarche os apuntamentos da risa romántica, na que a chanza se foi elevando ata que patria significou algo máis que un asento de madeira na porta da casa mentres as tardes van desfilando. Teremos que ver como recuperas todo o que vimos no tema da risa medieval, necesariamente románica, coa que celebramos o puro cansorro sobresaindo satírico do templo e do dogma, como unha gargallada que é imposible disimular baixo a palma da man no rostro. E a risa grega? Imposible que te presentes ao parcial se non asistiches ao meu relatorio, no que me detiven nas posibles onomatopeas presentes cando Alexandre cortou o no gordiano. Quizáis un áxil zas ou un bilabial bimba. Calquera hipótese conducía inexorable a risada. A mellor, presentando un traballo, poderías liberar materia do tema da risa dos primeiros homínidos. Tema denso, casi selvático, con instantes cheos de finura, como cando o mono presenciou aquela primeira recua bípede e pensou, pero onde iredes? Como un chiste sostido no tempo que remata miles de anos despois. E, a risco de ser tallante, podes ir esquecendo que che facilite os materiais do tema da risa dos dinosaurios. E iso que é unha mágoa que alguén perda de ver a mímica dos saurios, comedia física divertidísima, coa que te extingues da risa. E a risa do átomo? Como a vas encarar cando se che plante diante a pasividade do neutrón, cando o conflito cómico e atómico entre o electrón ajoirento e o protón tan positivamente falso? De que lado estarás ti, que non tes formada nin unha soa partícula? E non quero nin pensar como vas facer para poñerte ao nivel do resto da aula no que se refire á risa de Deus. Supoño que terei que explicarche que antes de todo, e mesmo antes de nada, a Deus escapábase a risa só de pensar en comprobarse e confirmarse ao mirarse nun espello que xamais existirá. Que sucede? Que pasou? Ese teu sorriso necio por necesidade de definición delátate, é sumiso, preserva a orde. Se tiveses pisado, ainda que fose unha soa vez, a aula, saberías que a risa redime, desamarra, liberta, crea oportunidade. Xusto esa oportunidade que agora non tens. Este texto titúlase, o que vou ler agora, titúlase Ese país del que usted me habla. Galicia, pareces unha idea de 2005. Galicia, as túas autoestradas, dime algo ouvido sobre as túas autoestradas. Galicia, quen hostias te descubriu? Galicia, quen decidiu que esta era unha boa idea? Galicia, quérete a xente equivocada e fódete a xente equivocada. Non creo que ninguén teña razón aquí. Galicia, un pouco de pedra, un pouco de madeira, zumbando un deshumidificador. Galicia, eu tamén estou que ardo, enténdesme. Eu non estou que boto lume, eu ardo, Galicia, eu ardo. Galicia, é lo familiar que ninguén sabe que ten un serio problema coa bebida, aínda que toda a familia sabe que tes un problema moi serio coa bebida. Galicia, dámoste por sobreentendida, pero non temos nin idea do que está pasando, por favor. Quen hostias te descubriu? Galicia, cando tiña 7 anos, con 20 pesos compraba un lote de churros cubertos en azúcar e agora teño que coidarte. Galicia, sálvache, que ninguén quere a Castela nin Astures nin as demais, porque nos gusta que nin ti mesma te creas a ti mesma. Galicia, calquera outra cun novoneira como o teu tería creado un imperio, e ti tes miradores, hostia, putos miradores, e tes miradores desde o que ves os miradores do monte diante, os que vamos visitar os miradores. Galicia, non sabemos que está pasando, non coñecemos a historia da nosa arte. Alfonso Daniel nasceu un ano despois de que morrese Rosalía, e un ano despois de que morrese Alfonso Daniel nasceu Joey Ramone. Galicia, cemiterios, xollerías, perruquerías, puntos limpos. Por que o afumas todo, Galicia? Dime, Galicia, onde irás? Onde irás? Pensas que non se van dar conta, Galicia? Pensas que non se ve ao longe, Galicia? Dame de comer, que hai de comer? De primeiro, de segundo, de sobremesa. Tes algo máis que comida para min, Galicia? Entre as pedras, hai erviñas, debaixo as túas autoestradas, hai erviñas. Vin erviñas nacer debaixo de outras erviñas. Antes co orgullo, unha desbrosadora, non o ves? Galicia, tes a rotunda febleza dun toro de Lidia, de Sarjadelos. Non te poñas sentimental, Galicia, non te me poñas a chorar agora, Galicia. Mendiño, Martín Codas é outro, hostia, como era o outro? A amnesia só se pode diagnosticar cando houbo memoria. A idea que temos de ti é o noso único fogar. Por iso, queremos vivir sós. Galicia, non son eu, es ti. Colle o camiño de volta, Galicia, volve por onde viñeches, Galicia. O camiño é o cariño que che tiven, Galicia. Recolle as coitelas e vaite. Sobre este oco levantaremos unha illa fantasma na que non haberá poetas escribíndoche, na que non haberá idiomas, e o silencio será só iso. Silencio.